A incidencia acumulada en Boiro segue estable e o municipio mantense en nivel medio-baixo. Atópase na franxa de 1 a 9 positivos a 14 días, aínda que durante a fin de semana diagnosticáronse 2 positivos máis. Aínda que os datos son favorables, o alcalde sinala que non debe baixarse a garda. A verdade é que estamos contentos, somos o único concello do Barbanza que estamos en nivel baixo, eso non quere dicir que nos relajemos, seguiremos cas mesmas restriccións, sobre todo o tema da vixiancia, e, é unha boa noticia, e, trasladar aos veciños que non baixemos entre todos a guardia, que sean respetuosos cas normas que impoñen desde Sanidade, e esperemos que non volvamos a subirse o noso desexo e que a reactivación económica se produza o máis rápido posible. Esta mañá, como é habitual nos últimos meses, celebrouse tamén a sesión semanal da Comisión de Seguimento da Evolución da COVID no municipio, na que, entre outras cuestións, se deu conta das denuncias realizadas pola Policía Local durante a fin de semana, un total de 2. Se está reunindo todos os lunes ás 11 da mañán e, se estuvo evaluando como están nos indo, e tamén, decir que houve dúas denuncias, unha polo toque de queda e outra polo non uso da máscara. Vemos que as denuncias van remitindo e, esa é boa noticia porque entendemos que a xente está cumprindo, non?